Estamos xa no Ecuador de Onda Chicha, unha iniciativa que nace da man de Radio Líder Santiago e de Chicha Lovers, co objetivo de apoiar, visibilizar e impulsar o talento musical emerxente en galego. Un proxecto que non deixa de medrar en participación, en implicación das entidades e tamén en resposta do público e que culminará o día 13 de xuño na Sala Capitol con ese Chicha Fest en sesión Bermú, onde tres dos gañadores destas 8 convocatorias pois participarán e ademais un terá a oportunidade de gravar un EP en Garaxelán. Xa levamos 4 convocatorias, primeiro foi Lisdesia, despois Amaramar, despois Why Not, Pulpa, e nada, que estamos no Ecuador e que quixemos convidar aos nosos estudios a Graciela Castro de Chicha Lovers, pois para valorar un pouquiño pois como está a transcurrir, non? Esta iniciativa. Que tal, Graciela? Moi bo día. Pois moi ben, moi bo día. Como estás? Pois estupendamente, estou moi contenta. Moi contenta de estar aquí. Bueno, benvida de novo aquí, como estudios. sempre, que sempre me recibides moi ben. Moi contenta de como vai a Onda Chicha, que está medrando, está enriquecéndose con un montón de bandas emerxentes maravillosas, con novos colaboradores, con un público super implicado, como dicías. Bueno, pois a verdad que estamos moi contentos co que estamos conseguindo. Pois sí, porque tiñamos claro dende que comezamos que o que queríamos era impulsar, visibilizar, apoiar o talento emerxente galego, e a verdade é que hai nivelón, A verdad que sí, hai nivelón, é moi complicado. A min cada vez, cada convocatoria faiseme máis costa arriba, porque como que, Dios, pero por min gañarían todos ou a maioría. É moi difícil escoller porque eso, cada vez hai máis nivel e bueno, en cada convocatoria só podes sair un gañador, unha banda gañadora, pero bueno, a verdad que está indo moi ben e bueno, o talentazo estáse vendo, estáse notando, cada vez vai a máis. Nesta última convocatoria, a quinta convocatoria xa, estamos, como dicías, no Ecuador. Hai un total, de momento, de 16 bandas inscritas. Aínda pecha o plazo 28 de febreiro. E bueno, é a convocatoria que máis pois inscripcións está tendo ata o momento. Sí, esta convocatoria que máis inscripcións está tendo e a pasada na que gañou Pulpa, pois foi na que recibimos un exitazo de voto de público. Totalmente. Que se quiso sumar a este Onda Chicha e participar como membro de xurado. Creo que foron, teño por aquí apuntado, 2.256 votos. Pois non sei se foron uns poucos máis, uns pouquiños máis despois, porque cando vos facilitei os datos ainda deixamos ata a noite ese día. Bueno, uns poucos máis, pero que pasamos cando introducimos o voto do público, que foi a convocatoria anterior, foron 900 e pico votos, e pasamos a esta última convocatoria a 2.000 e pico votos, o que pois é a verdad que é unha pasada. Bueno, nos enorgullece que ademais se suma o público como xurado, o xurado que está composto polo equipo de Chicha Lovers, polo equipo de Radio Líder Santiago, na Sala Capitol, Garaxelán, e o xornalista musical Rodri Míguez, e bueno, e aparte pois o voto de público que tamén conta, por suposto, e que cada vez son máis entidades tamén as que se suman, non? Pois a participar neste Onda Chicha, que che parece que isto pois cada vez medre máis ese que crezca hacia un proxecto compartido e colectivo? Pois é moi bonito, porque ao final, bueno, eu sempre considero que formar comunidades sempre une máis, se consigue máis, e ten moitísima máis forza e máis visibilidade que indo pois de forma individual, non é? Esta comunidade que estamos formando co Onda Chicha é unha maravilla, hai moita implicación, hai moita ilusión e bueno, estas novas incorporacións como son Bodegas Lodeiros, como é da Veiga Mariñeiras, como é pois Garaxelán, que a verdad que é un premiazo, é un pedazo trofeo poder gravar un EP, non, que unha banda emerxente que aínda pois está nacendo, como digamos, ou leva pouquiño que poida gravar o seu primer EP. E bueno, pois estas marcas, gracias a estas marcas, pois conseguimos
todos esos medios que nos impulsan, nos siguen impulsando, motivando e sobre todo pois dando esa oportunidade de ofrecerlle a estas bandas pois ese crecemento, esa visibilidade e ese apoio. Entidades que se suman tamén pois a 15.000 e a Arde Música, que colaborar de música con esa grabación deses videoclips que se fan no Chicha Lovers e que quedan fermosísimos, cunha estética... Sí, é unha pasada. Arde Música, bueno, sen Stage Up, se o estou dicindo ben, e Arde Música, que teñen por unha parte pois tamén teñen unha oportunidade de gravar os músicos, ali teñen un pequeno estudo de grabación e aparte este estudio de producción no que fan pois este tipo de materiais audiovisuais. Son uns profesionais como a copa dun pino, os vídeos están quedando super chulos, dunha calidade maravillosa. De feito, bueno, pois nos gracias a esta colaboración imos a empezar a traballar con eles, porque bueno, nos gusta a súa forma de traballar, nos gusta a calidade dos clips, dos vídeos que sacan, así que bueno, pois isto ao final é moi bo para todos porque se forman sinerxias xa non só entre as bandas musicais, que me contaban pois outro día que pois uns iban a tocar en non sei onde porque bueno, descubrinos a raidón da chicha. Aparte pois Lisdexia, por exemplo, vai a facer aí unha colaboración moi chula, non digo máis porque non sei se podo dicilo e me estou aquí de lercha pero bueno, vai a facer unha colaboración moi chula. E aparte, pois, eso, os profesionais entre nós, pois, as sinerxias que se fan, por exemplo, neste caso con Arde Música, que nos imos a empezar a traballar con eles despois desta colaboración. Tamén imos a facer un evento chulísimo con Da Veiga Mariñeiras, o Día das Letras Galegas, e tamén con Bermulodeiros. Todo o que nace desta comunidade da que falaba antes é moi bonito, é moi productivo e moi colaborativo e bueno, creo que deste tipo de cousas medran outras sinerxias importantes. Pois sí, a verdade é que sí. Este Onda Chicha que vai tamén finalizar cun Chicha Fest na Sala Capitol o 13 de xuño, no que participarán 3 das gañadores destas 8 convocatorias. Pois sí, estamos preparando un festival chulísimo na Capitol o sábado 13 de xuño, sesión Bermú, que durará pois casi todo o día. Bueno, haberá moitas sorpresas, todas as bandas convocadas van a estar aí, as que, bueno, o obxectivo é que todas as bandas que participaron estén, e despois, obviamente, as 3 gañadoras teñen que estar. E, bueno, vai a ser un evento chulísimo, é moi enriquecedor. Home, ali estaremos todos e todas, o 13 de xuño, ese sábado na sesión Bermú na Sala Capitol. Cita obligatoria. Por suposto que sí, así que nada, animamos pois a todas as bandas e artistas emerxentes galegos a que se sumen a Onda Chicha, a que consulten as bases tanto nas redes sociais de Chicha Lovers como na de Radio Líder Santiago, están aí todas as bases, o formulario, para que estamos desexando recibirvos, tanto aquí en Radio Líder Santiago como en Chicha Lovers. Chicha Lovers que, por certo, nace no ano 2024, non? Sí, levamos pouco máis de ano e medio. Especializados en bocatas de chicharróns e chourizo, neses saborosos chichas, nese auténtico sabor de aldea. Como valoras este tempo? Bueno, pois a verdad que moi intenso, o proxecto está dando moito máis de si do que pensábamos inicialmente, que sempre tuvimos clarísimo, sabíamos que iba a ser un proxecto moi chulo, pero a verdade é que non sabíamos que iba a dar tanto, ou non esperábamos que iba a dar tanto en tan pouco tempo. Estamos super contentos, moi felices, moi felices. E que ademais, bueno, creceu toda unha comunidade alrededor do Chicha Lovers. Si a nos gusta nos dicir que somos un movimento social, non só pois gastronómico, non? Que os nosos pilares pois son territorio, produto de proximidade e cultura, e gracias a todo isto que formamos, gustanos decir que somos todo un movimento social porque formamos unha comunidade preciosa, estamos super agradecidos de toda a xente que nos sigue, que é super fan, que venden de, incluso, pois outro día viña unha xente que nos chamou que salía de Bilbao e que quería a mesiña, e como sabedes, bueno, temos só unha mesa para 6, a reproducción da cociña da Casa da Boa en 16 metros cadrados, e na cociña da Casa Boa hai unha mesa.
esa mesa, pois sempre pois recomendamos reservala. E chamábanos desde Bilbao pola mañá cedo, que salían de Bilbao, que chegaban ás 3:30 da tarde, 4, e que querían comer nesa mesiña, non? E claro, pasan estas cousas e flipas. Que bonito. É moi chulo, sí, sí. E bueno, estamos encantados. E que ademais Chicha Lovers pois é que está en todos os sitios. Neste mes de febreiro en cantos eventos estivestes? Pois mira, estivemos na Festa da Filloa da Baña, na Festa da Filloa del Estedo, fixemos a Festa da Filloa no Chicha Lovers, sen Arita este ano, pero coas filloas da Arita, porque é toda unha institución. Arita é unha muller maravillosa da Baña, filloeira de toda a vida, fai filloas a Pedro. Ano pasado fixemos a primeira edición da Festa da Filloa, Aritas Fest, como lle chamo eu, e foi un auténtico éxito. E este ano quixemos repetir, pero a mala suerte foi que Arita lesionouse e non pudo estar presente facendo as filloas ali na Pedra, pero sí que trouxo as súas filloas. E bueno, moi ben. A verdad que o poder de convocatoria que ten Arita xunto co Chicha Lovers é mundial. E tamén esta fin de semana estaredes na Festa do Queixo de Arzúa. Efectivamente, estaremos o sábado e o domingo na Festa do Queixo de Arzúa como ano pasado. Arzúa, nos queremos moito a Arzúa, e Arzúa nos quere moito. Isto é un amor recíproco, porque o ano pasado tivemos moi boa acollida e este ano, bueno, pois non podíamos perder esta nova edición da Festa do Queixo. Temos que estar aí. Estades tamén no Obradoiro con Chicha, a mascota do Obradoiro. O noso Chichiña, que é moi gracioso, porque os peques vanlle pedir autógrafos, a mí encántame, é moi gracioso. Chicha está aí dando todo na pista, gastando pista a tope, é hiperactiva, non se cansa, e a verdad que toda unha institución xa obradorista, porque veñen á tenda preguntando polo Chicha moitas veces, entón, bueno, gustanos moito, sí. Chicha Lovers, que o voso segredo, penso eu, cocina feita con moito agarimo, aposta polo produto local, non? E sabor auténtico. Sí, eu creo que o noso segredo é a autenticidade, tanto na comunicación, por iso temos esta comunidade tan bonita, porque, bueno, pois somos isto que facemos, nos amosámolo facendo, traballando moito cada día, bueno, eu creo que ese, digamos, é o gancho, non o agarimo co que os pais de Darío, a nai, fundamentalmente, María José, fai os rixóns, que están exquisitos. Pedro tamén, de como escolle. Pedro fainos moita gracia, porque el é como que alaba os chourizos, non? Están ali no obrador curando, el estudia cada peza, mira cada peza, e di este sí, este non, este xa está moi curado, este, o sea, é un amor e unha paixón polo que fai increíble, dende a raíz, que son eles, ata despois a transformación que nos lle damos, si a facemos con moito agarimo, con moito cuidado, cuidamos todo no produto, ata a elaboración, a estética, todo. Entón, o comunicamos desa maneira, como que somos, tanto Darío como a min, eso creo que é o segredo. Pois sí, a verdade é que sí, que a estética tamén, que o comentábamos agora mesmo, bueno, hai uns minutiños fora de micro, pois a estética tan coidada das redes sociais, de toda a vosa imaxe corporativa e de toda esa comunidade, non, que tedes arredor da imaxe. Sí, bueno, a min é unha cousa que teño eu que me encántame pois a arte, a música, as diferentes disciplinas artísticas. Eu creo que englobo todo eso pois no Chicha, non? Tamén o que viñen facendo ata agora con Onivá, pois a produción de eventos, a gastronomía. Entón foi como pois englobar todo eso, pois co que máis me gusta, co que me gusta facer, saliunos este proxecto tan bonito, e a min gustame coidar cada detalle. E que eso notase, que cando se fai con tanto agarimo e con tanto detalle, eso, pois notase, obviamente. Así está de fermosa as vosas redes e a vosa imaxe corporativa. Graciela, un traballo, moito esforzo, que se ve recoñecido tamén con diferentes premios, non? De feito, estades agora mesmo nomeados a un premio de AGE Galicia, non? Que se coñecerá a semana que ven. Sí, pois a verdad que foi un ano bastante activo e moi enriquecedor, gañamos un montón de premios, recoñecementos,
E, bueno, agora ganamos o premio a Iniciativa Emprendedora por AGE Coruña e agora estamos nomeados a os premios AGE Galicia tamén na mesma convocatoria, Iniciativa Emprendedora, pero a nivel Galicia. Así que estamos deseosos de que chegue o próximo xoves. Imos para Ferrol, a ver se sona a flauta, porque tamén pois hai outros proxectos maravillosos de outros compañeiros emprendedores e o nivel pois é bastante alto. Entón, bueno, pois xa con estar nomeados estamos super felices e a ver se seguimos sumando. Bueno, de seguro que si nos desexamos vos moitísima sorte. Tamén hai nada pouquiño recibiche despois de novo o solete Repsol, non? Que significa para vos este solete que ademais ven na categoría Fast Good? Sí, pois a min e a Dario fanos especial ilusión porque xa son digamos un recoñecemento gastronómico pois de moito recoñecemento con moita solera, nunca mellor dito, porque o primeiro que recibimos foi no 2024 o Solete con Solera, que premian pois ou recoñecen a esos negocios que levan moito tempo, que non era o noso caso, pero que tamén premian a recuperación de produtos tradicionais con moita solera, de novo, e que, bueno, pois apostan por ese produto con tradición de moito tempo. Entón, bueno, pois no 2024 deron o Solete con Solera e agora no 2026 o Fast Good. Entón, bueno, pois super contentos aí con ganas de seguir traballando, facendo ben e seguir acumulando eses recoñecementos que bueno, pois que nos dan tanta felicidade e que valoran o noso traballo, a nosa aposta por este produto tan tradicional e por este proxecto. E Chicha Lovers que tamén aposta por causas solidarias, non? Vímolo tamén no Nadal con esa campaña de un prato polo Paluso para a cea de Nadal da Asociación Paluso, tamén cos animaliños, non? Co Refuxio de Bando, tamén de Teo, neste caso. De Teo, tamén é importante, non? Pois esa solidaridade e bueno, devolver un pouquiño á sociedade pois dentro desa responsabilidade social corporativa que tedes. Efectivamente, para nós non, o sea, isto non é unidireccional, sino que ten que ser recíproco. Nos consideramos que recibimos moito, considerámonos moi afortunados e temos esta é a nosa forma de devolvelo, non? Pois axudando a outros proxectos sociais pois a poñer o noso gran de area para que pois medren ou para conseguir os seus retos, as súas necesidades, non cumplir pois eso, a recaudación no caso da cena do Paluso, que recaudamos ao final 4.000 e pico euriños que estiveron moi ben para este caso, para que pois ninguén lle faltar un prato na mesa a noite de Nadal e tampouco cenase solo ou soa. Neste caso tamén o noso Día dos Namorados adicámolo á Bica, a Asociación de Amigos Peludos de Teo, para intentar buscarlle un fogar a Bica ou recaudar fondos para outros peludos da asociación, non? Pois a través do sorteo dun peluchiño, dos nosos peluchiños personalizados, os nosos porquiños do Chicha, pois fixemos unhas rifas dun euriño cada unha, módico, para recaudar todos esos fondos íntegramente para a asociación. E bueno, pois así imos pouco a pouco sumando a nosa sociedade, non, e aportando e devolvendo pois ese agradecemento. Chicha Lovers que, como vemos, pois non só é gastronomía, tamén é cultura, tamén é solidaridade, tamén unha comunidade, por suposto. Nada, que Graciela, que foi un placer recibirte de novo nos nosos estudios. Un saúdo a Darío, que ten que vir tamén por aquí. Sí, é verdade, sempre son eu a cara visible. Tedes que vir os dous. Pero ten que vir el algunhas, sí, sempre o pilla currando, pero bueno, un día destos arrastro pa aquí. Moi ben, e iso que animamos a todas as bandas e artistas emerxentes a que se sumen a Onda Chicha, que quedan 3 convocatorias, que aínda hai tempo de poder formar parte deste Onda Chicha e de estar o 13 de xuño na Sala Capitol. Efectivamente, pois sí, queda esta quinta convocatoria, despois a sexta e a sétima. En maio decidiránse esas 3 bandas que chegarán a tocar na Sala Capitol en directo, e que, bueno, que independientemente de que non se chegue a ser esos a formar parte desos 3 finalistas, Onda Chicha dá moito de sí e xurde moita sinerxia
bases e oportunidades das que se poden pois nutrir estas bandas. Exactamente. Pois moitísimas grazas, Graciela. Gracias a vos, como sempre. Bueno, me enrollo.